O Goberno da Pobra saíu ao paso das críticas formuladas pola Asociación de Atletismo do Barbanza ante o mal estado das instalacións deportivas da Alta. O alcalde recoñeceu a lentitude en acometer unha serie de melloras no estadio debido aos retrasos nos permisos dependentes de outras administracións. Trabas burocráticas que xa están a piques de ser solventadas, polo que próximamente sairá a licitación un proxecto que consistirá principalmente no arranxo da grada coberta e na mellora da recollida de pluviais. O primeiro é unha obra de rehabilitación de arranxo do que é cuberta, das gradas, que incluirá o que é a propia cuberta, a estrutura de soporte. Despois tamén pondremos unha cabina de arbitraxe para atletismo e se arreglarán tamén as dúas cantinas que existen e se vai a mellorar a recollida de pluviais sensiblemente. Eso foi aprobado en pleno para un creto no 2017. E estivemos pendentes dos distintos permisos entre urbanismo e a demarcación de costas de Galicia, porque está dentro de solo rústico de protección de costas. A segunda das actuacións previstas é o módulo cuberto de atletismo, para o que se destinarán 340.000 euros, financiados por Concello e Deputación. E este sí que tamén está pendiente un permiso. Tivemos que facer tamén o estudio xeotécnico que retrasou un pouco ter todos os permisos necesarios da Diputación, e está tamén para licitar. Entonces, irá a solucionar os problemas do adestramento durante o inverno, que se poden facer coberto para o atletismo, e as gradas se solucionará por fin ese problema de falta de mantemento que se viña acumulando, non? A intención do Executivo é licitar os dous proxectos ao longo do mes de febreiro. Queda pendente o peche do campo no lateral, que tamén se executará próximamente.